Este é un vídeo tutorial para saber descargar imaxes, facer capturas de pantalla e insertar imaxes en documentos. Eu podo coller imaxes de lugares que teño eu dentro do meu equipo, pois imaxes que teño guardadas. Ou ben podo descargalas de internet. Para abrir internet normalmente usaremos o Mozilla Firefox, que é o que aparece aquí na barra de ferramentas, e no caso de que nos dea problemas, pois temos a alternativa aquí en aplicativos e internet que poderíamos usar ou ben o Google Chrome ou ben o navegador web Chromium. Pero por defecto imos utilizar o Mozilla. Damoslle un clic co botón esquerdo e vemos que xa comeza a cargar e abre sempre dúas lapelas ou pestanas. A primeira é a web da Xunta e a segunda é o buscador de Google. Xa que temos aquí a da web da Xunta, imos facer unha captura de pantalla. O que fago é ir a este debuxiño que hai aquí abaixo dunha cámara fotográfica, fago clic unha vez e vemos que isto é o que me vai capturar. Doulle a guardar, aceptar, pero resulta que eu non quero guardala en imaxes así solta, quero metela nunha carpeta. Entón estou en usuario imaxes, pois vou crear un cartafol, podo crealo aquí e voulle poñer de nome capturas de pantalla. Fago clic en Enter e xa teño usuario, imaxes, capturas de pantalla. E agora quero guardar a miña. A miña ten este nome longo que é o que lle dá a internet, o que lle dá o equipo, perdón. Ten a data e a hora. Seguramente se o guardo así non me vou enterar cando queira buscar a imaxe. Entón, fago clic antes do punto, borro todo o demais e voulle poñer captura de pantalla, vou deixar o guión baixo porque me gusta así, e voulle poñer web Xunta. Para eu enterarme, vou poñer o punto que se me borrou antes e sen o punto non me queda ben o arquivo. Vale, e doulle a guardar. Minimizo, vou esconder isto e vou comprobar que o guardei ben. Vou ao xestor de ficheiros, imaxes, capturas de pantalla e efectivamente aquí teño captura de pantalla web Xunta. Doulle a abrir e aquí está o que saquei. Vou no pechar e agora vou descargar unha imaxe de internet. Vou pechar esta lapela que non me fai falta. E en Google vou coller unha imaxe calquera e quero a coller dunha páxina que respete os dereitos de autor e que use unhas imaxes pois libres. Entón vou poñer FreePic, que é unha páxina útil, e vou poñer pois por exemplo FreePic casa. Vou a imaxes e neste caso pois vou coller esta mesma. Fago clic co botón esquerdo, ábreseme aí en grande e co botón dereito voulle dar a guardar imaxe como. Vale, vexo que a teño en usuarios, imaxes e eu xa creei unha carpeta ou cartafol que se chama imaxes traballo de proba. Novamente o nome da imaxe, o nome de arquivo non me vai ser útil. Entón, vemos que xa está resaltado antes do punto. Vou borrar iso e vou poñer debuxo casa. Aquí pon imaxe web, que é o tipo de arquivo, vou no cambiar e vou poñer aquí todos os ficheiros. E doulle a guardar. Ben, pecho xa a internet. E agora vou intentar insertar esas dúas imaxes nun arquivo. Vou abrir aplicativos, ofimática, neste caso vou abrir un Office Writer. Imaginadevos que nos encargaron facer un traballo sobre a casa, non poñer en maiúscula, a casa dos meus soños. Imaginade que temos aí, voulle poñer un pouquiño de negrita, subliñado, vou no poñer centrado, un pouquiño máis grande, a casa dos meus soños.
Imaginade que estivemos escribindo aí como é a casa dos nosos soños, e agora queremos poñer a imaxe. Ben, vou aquí a inserir, que en castelán sería insertar imaxe, pois aquí é inserir, fago clic co botón esquerdo e vexo que xa me pon imaxe. Aí podo inserir varias cousas. Podo inserir gráficos, podo inserir un debuxo dunha forma, pois, por exemplo, podo inserir un corazón, porque como é a imaxe dos meus soños, se insiro un corazón, clico e debuxo co tamaño que queira e movo para onde queira. Podolle cambiar aquí a cor de recheo, pois, por exemplo, bueno, por amarelo. E agora quero inserir esa imaxe da casa. Inserir imaxe. Automáticamente vai a carpeta de imaxes. Lembrade que nós temos a imaxe dentro de outra carpeta. Neste caso, en capturas de pantalla, non. En imaxes, traballo de proba. Abrimos, podo abrir aquí ou facer doble clic e xa me abre. E teño debuxo da casa. O mesmo, podo darlle doble clic e xa o abre ou ben darlle aquí a abrir. Abriume o debuxo da casa. Vemos que está agora mesmo montado en riba da outra imaxe. Ten aquí uns puntos verdes que son os que indican os límites da imaxe e ao poñer o rato o cursor por riba vemos que se fago clic co botón esquerdo e arrastro me permite cambiar o tamaño. Podo clicar e arrastrar e movelo para onde eu queira e xa guardaría aí a miña imaxe. Agora guardaría o documento, ficheiro guardar como, en documentos, por exemplo, a casa dos meus soños, Ana, que mo garda en ODT e se lembrades para guardalo en PDF simplemente teña que ir a ficheiro, exportar directamente como PDF e xa mo vai guardar aí. Ben, vou probar a inserir a captura de pantalla noutro tipo de documento. Neste caso vou a aplicativos, ofimática e vou facer un impress. Non quero ningún tipo, se non quero ningún tipo de plantilla non lle dou, pero neste caso si quero poñerlle un fondiño destes, pois voulle poñer este, por exemplo. A abrir. Non quero título, si, voulle poñer un título, novamente, imos poñer a casa dos meus soños. Vou no mover un pouquiño, voulle aliñar cara ao medio, centrado. Aquí non quero nada, vou no eliminar. E podo inserir imaxe. Onde podo inserir imaxe? Neste caso podo darlle a inserir, novamente como fixemos antes, inserir imaxe, ou vemos que xa teño aquí o icono de inserir imaxe. Podo darlle desde aquí un atallo. Xa me abriu o último que abrín antes, que era imaxe traballo de proba. Aí vou poñer o debuxo da casa. Novamente podo poñer a imaxe e guardar o ficheiro. Pois podo guardar sempre como, neste caso, casa soños. Bueno, guardar en documentos, está guardado no formato impress, por se o quero cambiar en algún momento. E agora vou no pasar outra vez a PDF, exportar como PDF, exportar, váleme o mesmo nome, e xa o teño guardado. Ben, resulta que quero editar, porque non era isto que me mandaba facer o traballo, entón clico nesta imaxe, vou na eliminar e o que quero facer é inserir a captura. Pois vou inserir imaxe, vou a usuario, imaxes, teño que buscar, sempre me teño que acordar de onde teño as cousas guardadas. Entón, imaxes, capturas de pantalla, web xunta.
abro e vemos que non lo coloca tamén aí. Neste caso, ademais de arranxar o tamaño, o que quero é recortarlle todo isto que sobra por fora. Entón, onde están os puntiños verdes, o clicar e arrastrar o único que fai é cambiar o tamaño. Sen embargo, se eu clico con este, que pon cortar a imaxe, clico aí e logo poño en riba, vemos que o que fai é ir recortando ata deixar o que a mí máis me interesa. Logo podería mover a imaxe, ampliar ese trociño que puxen como queira e podería ir modificando. E, por suposto, tería que agardar os cambios. Podo lle dar aquí directamente. Para facer cambios ten que estar neste formato, senón non me deixaría. En PDF non me deixaría.